Galicia participou no primeiro encontro nacional de fútbol andando. Trátase dunha nova disciplina deportiva practicada por equipos mixtos formados por xogadores e xogadoras de máis de 60 anos. O mes de maio arrancou cun torneo novidoso a nivel nacional no que houbo presenza do Barbanza e Galega. A cidade de fútbol das Rozas acolleu o primeiro evento nacional de fomento de fútbol andando, no que participaron 5 seleccións autonómicas: Asturias, Galicia, Canarias, Madrid e Navarra. Esta nova disciplina é moi parecida ao fútbol, pero ten as súas particularidades. Os equipos de carácter mixto están formados por 9 xogadores e xogadoras maiores de 60 anos, co que se reflicte o espírito inclusivo e accesible desta modalidade. Tamén se reduce o contacto físico entre os participantes e con este torneo buscábase impulsar o crecemento e a participación do fútbol andando en España. E avanzouse na unificación de criterios entre as federacións autonómicas, aliñáranse tamén coa estrategia da Federación Española de Fútbol e a UEFA, ademais de destacar os beneficios que ten para a saúde, a socialización e o benestar. Deportivamente falando, a selección vencedora foi Asturias, equipo co que Galicia empatou a ceros na fase clasificatoria. A selección asturiana representará a España na UEFA Walking Football Cup 2026, que se disputará o 25 de xuño en Nyon, Suiza.